camiño de Santiago non é fácil. Son longas xornadas andando e a meta sempre se ve afastada. A esperanza de chegar é o que te segue movendo, pase o que pase, e din que a xente coa que te cruzas sempre está disposta a axudar. Aínda que, en realidade, iso a Santiago casi nunca lle pasa. O camiño das persoas en fogar é longo e difícil. Ofrecerlles oportunidades é a única maneira de que cheguen ao seu destino. Unha vida digna. Cáritas, camiñemos xuntos. O humano foi quen de construir a Gran Muralla Chinesa, as pirámides exipcias ou estacións espaciais. Aínda así, sorprendémonos ao ver un niño de vespas ou unha tea de araña. É que ás veces non temos que ser moi grandes para que o noso traballo o sexa. En Construcciones Guerreiro, comprometémonos a facer un traballo de calidade. Damos forma aos vosos fogares, que cobrarán vida coa presencia de familias que o afinan e perfeccionan. Construcciones Guerreiro, construindo soños dende 1999.